Ola, na clase de hoxe seguimos falando da Guerra Civil Española e, concretamente, de cales foron as grandes batallas, que axuda internacional recibiu e que consecuencias tivo a mesma. Así que comezamos. Co paso dos anos, a humanidade sufriu moitas guerras e conflitos que marcaron o transcorrer dos acontecementos e modificaron para sempre a historia e a forma de ser das persoas que as viviron. Na clase anterior falamos da Guerra Civil Española, das súas causas, quen loitou contra quen e por qué, quen a comandou, canto durou. Hoxe continuamos coa Guerra Civil Española, mais concretamente con estes temas: cales foron as grandes batallas, quen axudou a cada bando, que consecuencias tivo a guerra. Empezamos coas grandes batallas. A Batalla de Madrid. Madrid, en mans dos republicanos e capital do país, foi un dos primeiros obxectivos dos nacionais, sabidos estes de que facerse coa capital era case gañar a guerra. Mais os republicanos loitaron e non permitiron o control total da capital por parte do outro bando e a guerra seguiu. O ataque a Guernica. Os nacionais, ao verse incapaces de vencer aos republicanos, pediron axuda internacional e os alemáns acudiron á chamada. No ano 1937, Guernica era unha cidade que quedou case desfeita tras o bombardeo de avións alemáns contra a cidade a favor dos nacionais. Guernica foi importante porque ata entón non se atacara a poboación civil, senón que as batallas eran loitas entre os propios soldados e militares. Guernica foi unha das maiores vergoñas e horrores da Guerra Civil Española. A Batalla do Ebro marcou o principio do fin para os republicanos. Os republicanos comezaron un ataque para facerse cos territorios anexos ao río Ebro, mais os nacionais gañaron esta contenda. Quen axudou a cada bando. Os nacionais foron apoiados pola Alemaña nazi de Adolf Hitler e a Italia fascista de Benito Mussolini. Ambos países enviaron a España para axudar aos nacionais armas, soldados e avións. España foi para eles como un campo para probar novas tácticas de combate que despois porían en práctica na Segunda Guerra Mundial. Os republicanos foron axudados por voluntarios de máis de 50 países, como a Estados Unidos, Reino Unido, Francia e a Unión Soviética. A guerra rematou o 1 de abril, data na que Franco proclamou a vitoria dos nacionais, rematando así a Guerra Civil Española.
Que consecuencias tivo esta guerra? O xeneral Francisco Franco creou un sistema de goberno autoritario e punitivo. Empezou un período de 39 anos coñecido como a ditadura de Franco. España quedou desfeita por moitos motivos que paso agora a comentar. A poboación estaba emocionalmente rota. Dentro dunha mesma familia houbo irmáns obrigados a loitar en bandos contrarios. O odio perdurou moitos anos. Moitas aldeas e cidades quedaron totalmente destruídas, deixando a moita xente na rúa, sen casa e tamén sen campos de cultivo para poder sementar e alimentarse. A fame foi unha das consecuencias máis graves destes primeiros anos de ditadura franquista tras a Guerra Civil. A ditadura franquista encarcerou os que loitaron no bando republicano e moitos, para evitalo, tiveron que marchar ao estranxeiro. Tamén se limitou a liberdade de expresión e todos aqueles que se pronunciaban en contra de Franco eran castigados. E ademais disto, España quedou sen axuda internacional durante moitos anos e aillada do resto do mundo. Os países non querían favorecer a ditadura franquista debido ás atrocidades que cometera durante a guerra e tamén agora neste novo período de ditadura. Isto é todo por hoxe. E agora... tócache. Este cadro trata dun momento clave da Guerra Civil Española. Como se chama? Quen o pintou? Chámase Guernica e foi pintado por Pablo Picasso. ¡Genial! Podes atoparme en @profearacelis nas miñas canles de Instagram, YouTube e TikTok e tamén na web profearacelis.com con máis exercicios e fichas interactivas e imprimibles.